Bueno, creo que podemos ir empezando. Bueno, compañeiras e compañeiros, a verdade é que non sei se me poñerei un pouco nervioso porque non estou acostumbrado a falar para tanta xente, porque aquí hai moitísimas máis persoas que as que nos votan no Concello de Oroso. Bueno, moi bos días. Bos días e gracias por facer de Oroso, de Sigüeiro, desta área recreativa da Penateixa, o epicentro do socialismo galego. Mirade, Xaquín, mira, está claro, vas a ganar as eleccións. Somos máis de 2.100 persoas hoxe aquí. E vas a ganar, porque aquí... Aquí hoxe está a forza do socialismo galego, que vamos a levarte á presidencia da Xunta. Non a Montepío porque non o queres, pero sí á presidencia da Xunta, a San Caetano. Vale? O día 25, ás 10 da noite, vas a ser presidente. Sí, porque mirade, a verdade é que Galicia necesita un cambio. Necesita un cambio urxente e máis necesario que nunca. Necesita un cambio como hubo en cantidade de concellos de todo Galicia. Casi 100 concellos e 3 diputacións que estamos a gobernar e a plena satisfacción da ciudadanía. E non é que o diga eu, non é que diga eu que a ciudadanía, as veciñas e os veciños, os ciudadanos e ciudadanas donde gobernamos, que o diga eu que están contentos, sí que o están. Eu decíalle unha vez a un compañeiro alcalde en Andalucía, porque, bueno, fun por ali dar unha volta, e entonces preguntei, pois, de que partido era o alcalde. Porque me parecía que era socialista. Sabedes por que me parecía que era socialista? Polas cousas que vin no pobo. Porque os socialistas somos distintos ao Partido Popular. E facemos as cousas mellor. Facemos as cousas mellor porque estamos a carón da ciudadanía. Estamos cos ciudadanos, falamos con eles, resolvemos os problemas sin chulería, como fan os do Partido Popular. Os socialistas precisamos un goberno en Galicia que apoie firmemente moitas das políticas de protección social e de inclusión que dende os concellos estamos a facer. Iso é o que necesitamos en Galicia. Necesitamos un goberno galego que faga do progreso e a defensa da igualdade a súa razón de ser. Necesitamos un goberno en Galicia, como moitos dos concellos, como vos decía antes, donde gobernamos os socialistas, a plena satisfacción de a ciudadanía. Isto non o digo eu, como vos decía, o din as enquisas e o din todos as veciñas e os veciños donde gobernamos. Os socialistas traballamos desde os concellos para mellorar as condicións de vida das nosas veciñas e veciños e agardamos como auga de setembro un cambio de goberno en Galicia que estou seguro que se vai a producir. Sí, porque o cambio é posible, é percibido por moitas ciudadanos e ciudadanos que están fartos da prepotencia, da arrogancia e da chulería e do desprecio do Partido Popular. Mirade, non me gusta nada decilo, pero decíame un día dándolle as queixas a un alcalde compañeiro que a Xunta non nos recibe, que non nos recibe o presidente da Xunta, non nos reciben os concelleiros. Entonces
decíame este alcalde. Pero mirás, ti non te das conta que o Partido Popular non é un partido, é unha mafia. Non te das conta deso? É que solo se acordan das persoas cando hai eleccións. E podedes ver agora que nos tuveron 8 anos apretándonos en todo. Non teño tempo de nomearme todos os dereitos que nos podaron e agora hai diñeiro para todo, pero nunca podrán repoñer todos os dereitos que nos quitaron nestes últimos anos, tanto do goberno de Núñez Feijó como de Rajoy. Antes de rematar, porque, como sabedes, esta é unha festa que os socialistas do Oroso realizamos todos os anos por esta data. E é un encontro donde falamos do pasado, dos proxectos que se fixeron, dos proxectos que estamos a facer e dos proxectos que vamos a facer. E, como sabedes, nunca vos fallamos. Pero hoxe, veciñas e veciñas do Oroso, tedes que permitirme que lle ceda o protagonismo a Leiceaga e a Pedro Sánchez, ao próximo presidente da Xunta e ao próximo presidente do Goberno de España. Porque veredes, é moi importante para Oroso, agora estou falando para as miñas veciñas e veciños, é moi importante para Oroso que haxa un cambio de goberno. Por qué? Porque mirade, levamos 12 anos loitando por un enlace sur da AP9. Estannos vacilando, estannos tomando pelo e isto ten que acabarse. Pero logo despois hai outra cuestión, o tema da dependencia. Hai persoas, a lei de dependencia que creamos nós, igual que a da sanidade universal e gratuita, pero en temas de dependencia, vos entendedes que se lle pode dar a unha familia 14 euros para cuidar a un dependiente. Hai que ter vergonza para poder facer esas cosas. Pero ao mesmo tempo tamén vos digo, sabedes que o noso concello é un concello referente en cultura, en actividades culturales e de ensino, que é un dos nosos pilares fundamentais, e necesitamos un auditorio. E se Leiceaga é presidente da Xunta, que o vai a ser, vámolo a conseguir. E necesitamos un plan de emprego. E necesitamos obradoiros, porque desde que deixou de gobernar o goberno de Emilio Pérez Touriño, non tivemos outro obradoiro. E ao mesmo tempo necesitamos que alguén se ocupe dos temas medioambientais, que limpo ríos, que depure as augas. E eu vou vos a facer aquí uns pequenos números. Mirade, as 400 e pico persoas que hai hoxe aquí de Oroso, podemos ganar as eleccións en Oroso se facedes o que vos digo. Eu vos estou moi agradecido do apoio que me deste de sempre. E ese apoio que me destes fíxome pasar os momentos mellores da miña vida, que é ser alcalde. Foi o mellor que me pasou. Pero estou un pouco disgustado, vou volo a decir así, estou disgustado porque nas eleccións xerais e nas eleccións autonómicas baixa moitísimo o nivel de votos. Por eso hoxe aquí vos vou a pedir un favor, que consiste no seguinte, se os 400 que estamos aquí garantizamos cada un 5 votos que o podemos facer, ganamos as eleccións en Oroso por primeira vez. Veciñas e veciños, pídovolo de corazón. Ganamos as eleccións aquí moitísimas veces, pero eu quero ganar unhas eleccións autonómicas e unhas eleccións xerais, porque lle quero dar unha satisfacción. Quero lle dar unha satisfacción a Pedro Sánchez e quero lle dar unha satisfacción tamén a Leiceaga. Quero lle dar esa satisfacción, un candidato fenomenal. Bueno, como vos dixen, hoxe hai que ceder o protagonismo a dúas persoas moi importantes. E o seguinte en intervir vai a ser Pedro Sánchez. Pedro. Gracias, gracias amigos e amigas.
Gracias, socialistas de Galicia. Sé que habéis venido de todas las partes de Galicia para acompañarnos al alcalde, a Manolo, a Pilar y a quien va a ser el próximo presidente de la Xunta, Xaquín. Un aplauso para él. Habréis visto que esta semana, 8 meses después, el hoy presidente del Gobierno en funciones, Mariano Rajoy, presentó su candidatura a la investidura para ser presidente del Gobierno. Y Rajoy acudió a ese debate falto de votos, pero sobrado de soberbia, y fue derrotado legítimamente y democráticamente por el conjunto de fuerzas parlamentarias del Congreso de los Diputados. A lo largo de su historia, el Partido Socialista Obrero Español ha demostrado ser un partido coherente. Un partido que es coherente con su memoria, con su historia. Un partido que es coherente con su programa político. Un partido que es coherente con su palabra y con la confianza que millones de españoles, también cientos de miles de gallegos, depositan en todos los procesos electorales al Partido Socialista Obrero Español. Y os dimos nuestra palabra de que no íbamos a permitir que Mariano Rajoy fuera presidente del Gobierno y hemos cumplido. Y al igual que os dimos esa palabra, también os doy la palabra, mi palabra, de que trabajaremos sin descanso, con humildad y con generosidad, para poder entendernos entre todas las fuerzas políticas del cambio y poner fin al fracaso de Mariano Rajoy. Ya lo visteis ayer, amigos y amigas, lo visteis ayer. Con una mano, Mariano Rajoy señalaba al Partido Socialista diciendo que éramos responsables de su fracaso político al no concitar la mayoría suficiente como para poder pasar la investidura, y con la otra nombraba a José Manuel Soria candidato al Banco Mundial. Rajoy no tiene remedio. Por eso digo a todas las fuerzas políticas del cambio, ¿qué más razones necesitamos para ponernos de acuerdo y poner fin al fracaso de Mariano Rajoy como presidente del Gobierno? Tienen razón todos aquellos españoles y españolas, gallegos y gallegas, que dicen que España necesita un Gobierno. Sí, España necesita un Gobierno. España necesita un Gobierno con urgencia también, pero España sobre todo necesita un Gobierno limpio de toda sospecha de corrupción, social, justo, creíble y dialogante. Y ese Gobierno nunca será el Gobierno de Mariano Rajoy. Hay que decírselo. El Partido Popular tendrá que extraer alguna conclusión de lo que ha ocurrido durante estos últimos 4 años y medio, de lo que viene ocurriendo desde el pasado 20 de diciembre, que el sistema político español ha cambiado y que Mariano Rajoy es incapaz de gestionar esa fragmentación y esa complejidad que ha surgido de las urnas el pasado 20 de diciembre y el pasado 26 de junio. Mirad, el Partido Socialista es un partido que siempre va a anteponer los intereses generales a los intereses del partido. Pero yo ayer a Mariano Rajoy y al Grupo Parlamentario Popular les pedí que extrajeran una conclusión de lo que ha ocurrido durante la semana pasada en el proceso de investidura. Yo sé que no lo van a hacer, pero esa es su responsabilidad. La responsabilidad de un partido político y la de un presidente del Gobierno en funciones que hace 4 años y medio... logró una de las mayorías absolutas más importantes de la historia de la democracia y que hoy
según todas las encuestas, es el presidente del gobierno peor valorado de la historia de la democracia. Y eso tiene mucho que ver con lo que ha pasado durante estos últimos 4 años y medio. Tiene todo que ver con la falta de asunción de responsabilidades políticas por los casos de corrupción que señalan a Mariano Rajoy como el principal presidente del Partido Popular y principal responsable de los casos de corrupción que avergüenzan al conjunto de la mayoría de españoles y españolas. Tiene mucho que ver con la quiebra de confianza de la palabra dada a los ciudadanos hace 4 años y medio cuando dijo que iba a hacer todo lo contrario a lo que hizo en cuanto cosechó la mayoría absoluta. Tiene mucho que ver también con la utilización de la crisis que se ha hecho por parte de la derecha para implementar una política absolutamente retrógrada de amputación de derechos, de libertades y también de recorte de la democracia en nuestro país. Y tiene todo que ver, amigos y amigas, con la instrumentalización que se hace de las instituciones públicas para fines partidarios. Ayer mismo vimos cómo un gobierno en funciones amenaza a nuestros funcionarios y a nuestros pensionistas, diciendo que si no hay nuevos presupuestos generales del Estado, no se verán actualizadas ni las pensiones ni los sueldos de nuestros funcionarios. ¡Mienten y lo saben! ¡Mienten y lo saben! No vale todo en política. No vale todo en política. Por eso yo le digo al señor Rajoy que presente un decreto ley en el Congreso de los Diputados para actualizar la pensión y el sueldo de nuestros funcionarios, que el Partido Socialista lo apoyará con nuestros votos. Eso es un partido, el Partido Socialista, que defiende los intereses generales. Amigos y amigas, he querido venir hoy para compartir con vosotros el apoyo explícito de la Ejecutiva Federal a la candidatura de Leiceaga a la Xunta de Galicia. Shaquín y yo compartimos muchas cosas. Hemos sido concejales y antes lo decía Manolo, es muy importante la política municipal porque te curte, porque efectivamente hablas con tus vecinos, le pones nombres, apellidos, cara y ojos a los problemas que pasan de ser una fría estadística a una realidad cruda de desigualdad, de pobreza, de desempleo, de falta de oportunidades que necesita ser recuperada en Galicia. He compartido con él también experiencia docente. Él ha sido profesor universitario, profesor de economía. Yo también lo he sido, mucho menos tiempo que él. Y comparto con él valores socialistas, valores progresistas que necesita esta tierra, que necesita Galicia. Mirad, en Galicia, lo ha dicho antes el alcalde, se necesita cambiar. Galicia necesita un cambio y necesita un partido que gobierne ese cambio. Y el partido que garantiza el cambio y el gobierno del cambio es el Partido de los Socialistas Gallegos y Shaquín, como candidato a la presidenta de la Xunta de Galicia. Shaquín, yo llevo poco más de 2 años como secretario general del Partido Socialista. En el mes de julio cumplí 2 años como secretario general. Y he venido muchas veces a Galicia y he tenido ocasión de hablar con los dueños y las dueñas, los hombres y mujeres de muchas explotaciones ganaderas del sector lácteo que necesitan de una Xunta que defienda sus intereses y sus derechos. He hablado también con muchos jóvenes gallegos que han tenido que emigrar y que les preocupa la despoblación de esta tierra. He hablado también con muchos trabajadores del sector pesquero. He hablado también en Lugo y en otras provincias de Galicia con los trabajadores del sector sanitario que han visto recortados y que ven amenazados la privatización del sistema de salud en Galicia. He hablado también con muchos desempleados que se sienten desamparados por parte de la Xunta de Galicia y todos ellos nos piden, nos exigen cambiar la Xunta de Galicia y por eso estoy convencido de que el próximo 25 de septiembre ganará el cambio y tú gobernarás ese cambio, Shaquín. Estoy convencido de ello.
Y por experiencia te digo, ni encuestas a hablar con los ciudadanos, a convencerles, porque si haces el camino que estás emprendiendo de un tiempo a esta parte, desde que fuiste elegido candidato por parte de las bases del Partido Socialista, yo estoy convencido de que el 25 de septiembre Feijóo será pasado y el futuro sabrá contigo como presidente de la Junta. Y hasta entonces, lo único que te puedo ofrecer es trabajo, compromiso y todo el esfuerzo por parte de la Ejecutiva Federal y mío para que consigas el objetivo de todo el socialismo gallego, el cambio político y que tú seas presidente de la Xunta. Muchísimas gracias, amigos. Muchas gracias a todos, compañeros y compañeras, amigos y amigas socialistas. Quiero darvos un agrimoso saludo a esta festa de los socialistas de Galicia, a décima festa, y quiero agradecer también muy especialmente a sus organizadores por lo que tuvieron que hacer para que más de 2.100 personas pudiéramos estar hoy aquí todos juntos alrededor de una idea, alrededor de una ilusión. A idea e ilusión e a de construir unha vida mellor para os galegos e as galegas, a de levantar xuntos a Galicia do progreso, a Galicia da igualdade, a Galicia do benestar, a Galicia da dignidade. Estamos, xa o sabedes todos, a piques de comenzar a semana que ven un proceso electoral. Quedan apenas 21 días para que poidamos votar outra vez e decidir o futuro de Galicia. Seguramente este é o contexto peor aos que se enfrentaron os galegos e as galegas diante dunhas eleccións. Nunca na historia da autonomía, ao millor, quizás, ao inicio da mesma, coa crise dos anos 80, nunca houve un panorama máis desolador que este. Nunca, como antes, unha crise afectou ao corazón de Galicia. Con maior ou menor fortuna, os gobernos de todo o mundo enfrentaronse á crise. Alí, donde, como en España, tomaron un rumbo equivocado, esta crise serviu para recortar a calidade de vida e os dereitos que tanto nos esforzamos por construir durante tantos anos. Alí, donde tomaron un rumbo equivocado porque a dereita impuxo as súas teses, vimos recortadas dereitos e prestacións sociais. Vimos como se amenazaban conquistas democráticas, conquistas dos traballadores ao longo do tempo. Conquistas que os socialistas fomos fundamentais para facer chegar a esta terra, porque deixamos o mellor de nós mesmos detrás de moitos desos dereitos. Sin nós, xa o sabedes, a democracia, o benestar, o autogoberno non serían hoxe unha realidade. Pero en Galicia, ademais da crise global, da crise que teñen os países do sur de Europa, tuvemos que enfrontar dous problemas engadidos. Un dos problemas chamase Rajoy e outro dos problemas chamase Feijóo. E son as dúas caras da mesma moeda. Nunca este país tuvo un presidente como Núñez Feijóo. Nunca este país tuvo un presidente que antepuxera a súa xenda política aos intereses de Galicia. Nunca este país tuvo un presidente que antepuxera os seus intereses políticos partidarios á solución dos problemas colectivos. Nunca houve nada disto. Nunca nos atopamos con un presidente que, en vez de enfrontar as dificultades, simplemente as intenta ocultar cunha capa de barniz, cunha capa de maquillaxe ou como moito, endilgarlle aos demais a súa responsabilidade. O presidente da débeda, dos recortes, do paro, da emigración dos xóvenes, tamén é o presidente da publicidade e da propaganda como método de goberno. Non nos merecemos a este presidente. Non nos merecemos
a un presidente que non cree en Galicia, que non cree na capacidade das súas xentes. No ano 81, o Partido Socialista de Galicia entrou no Parlamento cun claro obxectivo: defender incondicionalmente o noso país, as nosas xentes, os nosos sectores productivos, a nosa identidade e a nosa cultura. E por riba de todo, defender unha Galicia con capacidade de autogoverno nunha España plural, solidaria, nunha España de igualdade. Cando Ceferino Díaz ou Xosé Luís Rodríguez Pardo defendían o Estatuto da Dignidade frente ás forzas conservadoras, facíanno conscientes de que Galicia non podía perder a súa condición de nacionalidade histórica, de que necesitábamos dispoñer en Galicia de todas as ferramentas dentro do marco constitucional para poder sacar a Galicia do seu ostracismo que duraba séculos, para poder rematar coa Galicia da resignación, para poder rematar coa Galicia da pobreza, para construir xuntos un futuro de prosperidade que lle dera oportunidades a todas as nosas xentes. E o noso compromiso, compañeiro Pedro Sánchez, sábelo ben, é que nesta tarefa non nos van a doblegar, como tampouco doblegaron o Partido Socialista e a ti mesmo nestas últimas semanas. Esa firmeza, esa fortaleza, é a firmeza da dignidade, a do compromiso do PSDG con Galicia, frente aos que querían unha Galicia adormecida, unha Galicia subalterna. Cando gobernamos, fomos capaces de impulsar o autogoverno, o progreso e os valores de igualdade en Galicia. A presidencia de Fernando González Laxe puxo a andamiaxe administrativa que a Xunta necesitaba, desenvolveu as tres universidades, fixo un esforzo para impulsar as xentes do mar e do agro na búsqueda da súa prosperidade, impulsou en conxunto o desenvolvemento dos nosos sectores productivos. A presidencia de Emilio Pérez Touriño, moito máis próxima e que aínda temos na memoria, dignificou o goberno galego pola súa aposta pola protección do territorio, pola protección do litoral, pola súa aposta pola innovación, pola educación, pola gratuidade dos libros de texto, pola súa aposta por unha lei de igualdade no traballo que era innovadora en toda España, por fortes cambios na sanidade para garantizar que unha sanidade universal e de calidade chegaba a todas partes, por un crecemento económico que nos fixo converxer con España e con Europa de forma moi notable neses anos. Ese compromiso cos cidadáns tamén o expresamos desde os concellos, desde as diputacións. Somos o partido que máis cidadáns goberna no plano municipal en Galicia. Somos o partido que máis confianza lle deron os cidadáns nas últimas eleccións municipais. Por qué? Porque somos capaces de gobernar desde a proximidade, somos capaces de gobernar cuidando a nosa xente, dando resposta aos seus problemas. Somos un partido de goberno, e somos un partido de goberno para as persoas, porque entendemos o socialismo como un instrumento para que ninguén se quede atrás, para que todos e todas teñamos as oportunidades que merecemos, porque traballamos para o ben común e non para defender intereses partidarios nin intereses personais. Agora, amigos e amigas, temos diante de nós unha crise moi profunda, unha crise que significou coas políticas da dereita recortes nos servicios básicos que afectan ao propio desenvolvemento dos mesmos, unha crise que significou un enorme problema no noso mercado laboral que expulsou a máis de 150.000 persoas do mercado laboral, un problema para os nosos xóvenes que teñen buscarse a súa oportunidade no exterior. E temos un político, Núñez Feijóo, que antepón a súa carreira política aos intereses dos galegos e as galegas. Núñez Feijóo é campeón en exportación. Exporta os nosos mozos e as nosas mozas. Exporta tamén ao exterior a capacidade das nosas empresas, a capital das nosas empresas, tendo menos instrumentos,
para poder impulsar o progreso e o crecimento en Galicia. E cada vez que ten un problema, en vez de solucionalo, oculta o empaqueta o maquilla o e manda o tamén ao exterior. Venderon Barreras, vendeu o Hospital de Vigo a empresa privada. Era capaz de vender o mar se os nosos mariscadores e mariñeiros o deixaran, pero non foi capaz porque se opuxeron a él e o derrotaron. Temos un presidente, Núñez Feijó, instalado na autocomplacencia ou na desesperanza, na escasa confianza na capacidade das xentes de Galicia. É o presidente dunha Galicia que vai a menos, nunha Galicia menguante. E xa non valen os recursos de última hora, xa non valen as esmolas de última hora. Non pode insultar aos galegos e as galegas a súa intelixencia con promesas electorais, porque non nos vamos a deixar comprar por moito que utilice o dogan estas semanas para contentar a uns e a outros. Temos dignidade. Temos a suficiente dignidade para non tolerar máis o teatro ou a apariencia. Non queremos medias verdades, non queremos promesas de última hora codoga como cobertura para ocultar 8 anos de inacción, de parálise, de recortes, de paro, de máis débeda. Non queremos nada disto en período electoral. Feijó ten un único objetivo. Ese único objetivo é conservar o goberno da Xunta para despois marcharse a Madrid. E nos decimos yo con claridade, imos facelo feliz parcialmente, porque llevamos a retirar as responsabilidades de goberno, pero non llevamos a dar esa maioría que necesita. Vamos a retirar as responsabilidades de goberno sin que poida marcharse a Madrid. El xa dixo que si perdía a Xunta iba a marcharse de Galicia, que deixaría política e se marcharía de Galicia. Vamos a facelo feliz, pero con esta condición. Amigos e amigas socialistas, o 25 de setembro Galicia xógase moito. Nos xogamos seguir con un goberno experto en recortes ou apostar un goberno que coide os galegos e as galegas. Nos xogamos en seguir expulsando a nosa xente fora de Galicia ou apostar por un futuro donde haxa emprego e posibilidades de seguir coa nosa vida aquí en Galicia. Nos xogamos incrementar a débeda sin objetivo ou construir unha Galicia de igualdade e crecemento. Nos xogamos decidir se queremos un goberno do Partido Popular ou queremos un goberno encabezado polo Partido Socialista. E para recuperar Galicia, temos que decirlle aos galegos e as galegas que o noso proxecto para o noso país incluye os seus intereses, que estamos a favor deles, que temos un proxecto para todos, un proxecto inclusivo no que ninguén se vai quedar atrás, que sabemos como superar a resignación, recuperar o país desde nós mesmos, un goberno responsable que pode construir unha Galicia que vaya máis e que sexa un faro de ilusión e de esperanza para milleiros de galegos e galegas que están agardando por nós. Temos que ser capaces de restaurar o nivel de emprego para que poidamos desenvolver o noso proxecto de vida en Galicia. Temos que fomentar o emprendemento, axudar os autónomos, Manolo, que tú insistes moito neso, impulsar a modernización do tecido productivo, ser capaz de por outra vez a traballar os parados de longa duración e darlle unha oportunidade aos mozos e as mozas cunha política que pense neles, que os priorice no mercado laboral. Unha Galicia que aposte... que aposte pola formación e I+D, polo solo industrial onde se necesita, por unha política de reindustrialización de longo alcance, poderosa, unha política para que os sectores productivos máis ameazados, o leite, o cerco e moitos outros, teñan un futuro neste país. Temos que ser capaces tamén de facer todo isto sin deixar a ninguén atrás, porque iso que significa ser socialista. Sin igualdade, sin cohesión, non hai futuro colectivo. E ese futuro pasa por recuperar os servicios públicos que nos igualan a todos e nos permiten as condicións dunha vida plena, dunha vida digna. Por eso, o noso proxecto recolle o compromiso de recuperar en 4 anos os empregos perdidos na sanidade e na educación para volver a colocar estos servicios públicos básicos ao nivel que estaban no ano 2008.
temos que preocuparnos tamén polos nosos maiores, polas súas pensións, porque teñan residencias e centro de día suficiente, porque poidan acceder ás medicinas que precisan, porque os nosos maiores, despois dunha vida de esforzo e de traballo, necesitan poder, nos seus últimos anos, non ter as preocupacións materiais que os afoguen e poder vivir en dignidade, poder vivir plenamente en dignidade hasta o final. Queremos rematar tamén con esa Galicia menguante impulsando unha política de país. Eso quere decir moitas cousas. Quere decir, en primeiro lugar, afrontar a crise demográfica con vontade de superala, sabendo que necesitamos tempo para eso, impulsando un gran acordo social coas organizacións políticas, sindicais e empresariais en favor dunha recuperación da demografía deste país. Significa tamén recuperar a nosa identidade e a nosa cultura, desterrar os conflitos sobre a lingua cunha vontade de consenso que sempre houve en Galicia. A lingua nunca foi un problema, foi unha ferramenta de comunicación, algo que nos tiñamos ademais. Temos que desterrar os conflitos sobre a lingua. Pero unha política de país tamén significa recuperar o noso peso en España e en Europa. Que nunca máis os intereses e os problemas dos galegos sexa moeda de cambio para ningunha carreira política. Cando teñamos que dar un puñetazo en riba da mesa para defender os sectores productivos básicos, vamos a dalo. Para defender o sector lácteo, para defender o sector do mar, para defender os intereses dos traballadores de Alcoa ou do sector naval. E Pedro, eso tamén vai contigo. Cando sexas presidente, si é necesario, tamén darei un puñetazo na mesa para defender frente a ti os intereses de Galicia. E por eso, pero o máis importante do que teño que decirvos é que temos unha posibilidade real de cambio, que as eleccións do día 25 de setembro dependen no fundamental de nós. Temos a posibilidade de que os galegos e as galegas voten polo cambio que o Partido Socialista representa. Temos a responsabilidade histórica, nós, os socialistas, de sair na defensa de Galicia, de volver a escribir unha páxina de progreso cos nosos esforzos, cos nosos instrumentos, gracias ao apoio de todos os que están aquí e de todos aqueles que non puideron vir. Un cambio transformador para construir unha Galicia de benestar, de solidaridade, de progreso. Unha Galicia que mire para o futuro con dignidade. O futuro vai depender de nós, do que fagamos nestos 21 días que nos faltan estas eleccións. Non queremos deixar a ninguén atrás. Non queremos que este país siga esmorecendo. Non queremos que o noso agro e o noso mar deixen de ter futuro. Non queremos que os nosos traballadores emigren. Non queremos que os nosos mozos teñan que mirar para outros lugares para traballar. Queremos por impulsar con ilusión e con orgullo un goberno que defenda a nosa identidade e nos axude a camiñar cara a un futuro de progreso, de esperanza e de benestar. Por Galicia, polos galegos e as galegas, eu chamo-vos o 25 de setembro a votar masivamente. De nós depende. Digo-vos que chegou a hora do Partido Socialista de Galicia. Moitas gracias.